Bueno, le hacíamos la misma pregunta también a Enfulu. Después de una serie de partidos en los que de momento el equipo no ha perdido, aunque este punto seguramente a la afición y al equipo quizá les sepa a poco ante el Tenerife, ¿cómo valoráis en el vestuario seguir con esta racha de imbatibilidad? Bueno, buenas noites. Primeiro, a verdade é que sí, a verdade é que é un punto que ao final aquí na casa sabenos a pouco, non? De darlle as grazas á afición que ata o último momento nos arropou e nos diu ese plus aí ao final para intentar marcar o primeiro gol. E xa che digo, sabe a pouco aquí na casa, pero bueno, seguir esforzándose e pensar na semana que ven. As preguntas? Que tal, Diego? Boa noite. Que lle faltou o equipo para xa non seguir sen marcar, pero polo menos tirar entre os tres paus, que hoxe non sucedeu? Pois quizás un pouco de lucidez, non? Hai días nos que se está mellor que outros, a verdade é que hoxe non estuvemos moi ben, xa che digo, traballar para a semana mellorar o que fixemos hoxe e seguir co obxectivo que é mellorar cada día e darlle alegría a afición. Había a sensación tamén de que como que era un partido como este sin precisión, ¿no? Que se perdió o balón, que esbarábades, non sei que sensación tiveche ti cando entraste no terreo de xogo. Sí, como xa dixen, foi un día que non estuvemos moi acertados, non? As miñas sensacións ao final foron boas, intentei aportar o máximo ao equipo, xa che digo, con esforzo ao final acaba chegando a recompensa, eu penso que estamos no camiño adecuado, todos como dixen antes, a pensar xa no Racing. Diego, Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Corre o equipo o risco de que, bueno, quizáis con 49 puntos como tiña outro día, 50 hoxe, dar xa o tema da permanencia por feito e que o que queda de competición sexa, bueno, deixarse ir? Pois a verdade non che sabría decir, as matemáticas non son o meu, pero xa che digo, nos contamos con ir a cada partido a ganar, a conseguir os 3 puntos, non pensamos na salvación ni no playoff, pensamos en ganar todos os partidos e ao final de temporada xa miraremos a conta. Como ourensanse estás contento aí, non? O ascenso de Unión Deportiva Ourense hoxe na grela. Sí, por suposto, darlle a noraboa, ao final, cantos máis equipos galegos estén aí arriba é o mellor po fútbol galego e alégrome moito por eles, a verdade. Máis, que vexo que levas unha camiseta, non sei se para facer un amigo, como recordo ese partido, xa que xogaches no primeiro equipo deportivo, para quen esa camiseta? Para un primo que veu dende a Moiro verme, fai ilusión, é pequeno, dalle un agasallo. Vale, gracias.